retornar a casa polo verán. As aldeas galegas énchense de xente que ven pasar as vacacións coa súa familia. Como é a vida nestes lugares nos que pasan de ser 8 veciños a ser 100 nestas semanas? Volver ás orixes. Hoxe, no termómetro. Como presta sempre volver ás orixes. Bueno, 12:41 minutos, estamos hoxe aí en Vilanfesta, en Cea Óscar, onde viven 8 veciños, e claro, estes días están agardando, bueno, que chega aí un éxodo de veraneantes, non? Contanos, Óscar. Correcto, Rocío, estamos aquí en Vilanfesta, efectivamente, 8 veciños e aí tedes a 5, ou seja, que estamos aquí con medio pobo agora mesmo, estamos tamén con Carmen. Carmen, este fin de semana tedes unha cita moi especial porque tedes a festa de Vilanfesta. Sí, é verdade, este fin de semana, o domingo, xuntámonos todos, bueno, veciños e xente que tuvo algún contacto co pobo, coa aldea, ben porque naceu aquí a súa familia ou estiveron eles de pequenos e, bueno, pois nos reunimos e é un fin de semana de encontros. Fin de semana de encontros, amigos, porque para iso precisamente se montou esta festa hai 3 aniños máis ou menos, porque festas tiñades ben por aí, Carmen, pero isto é para reencontrarvos coa familia. Tes moitas ganas de topar? Sí, que teño ganas. E quen vas a ver este fin de semana? Pois vexo unha irmá que teño, despois os familiares e xente que xa hai moito que non a vi. Claro, porque é que estades aquí 8 persoas, pero agora na festa topadesvos aquí 100 e pico. Home, claro, efectivamente. Mi madrilla, amigos, e temos historias para dar e tomar, porque precisamente esta festa montábase, contábasme aquí antes, cando se montou isto, cando vos ocorreu a idea? Bueno, eso foronche máis ben da edade aquela e a miña filla, e por aí, e os da edade eles que foron daqui, e víanse nos entierros, e só nos vemos nesta, e depois terceiro de Foguela e é o terceiro ano. Ou seja, que ao final atopastedes unha forma mellor de atoparvos, non? De encontrarvos entre todos os familiares máis divertida. Sin ser nos entierros. Exactamente. E ti tamén vas ver a xente, a familiares que non ves desde hai tempo, non? Familiares que veñen de moi lonxe. Sí, desde París. Desde París? Sí. E hai canto que non os ves? Desde o ano pasado. Porque tamén viñeron á festa. No, ano pasado a festa non viñeron porque non puderon vir, pero este ano veñen, pero estiveron aquí no mes de agosto despois. Ou seja que xa tedes ganas todos de vervos por aquí, non? Sí, todos. Todos, porque esta é unha festa de reencontros, unha festa nostálxica. De reencontros, sí. Vos contábasme antes que iades ás festas, non? Hai tempo, hai que nos anos mozos, como iades ás festas? Ibades en coche? Íbamos andando, varios kilómetros, E cantos kilómetros? Porque vos iades á festa de Oseira, por exemplo. Viñamos á festa do Xeira, andei por unha cungostra abaixo. Ibas poder ir costa abaixo. E en zapatillas, e os zapatos na mão para poñer antes de entrar á festa. E a tolda, a aguada que lle chamamos, tamén íbamos a lá ás festas. E ali facíamos igual, as zapatillas calzadas polo camiño, porque eran uns camiños ruís. E antes de entrar, pois puñamos os zapatos e metíamos as zapatillas ali entre un valado onde nos parecía. E agora, aquí tedes a festa, despois de tela tan lonxe, agora tédela aquí, amigos. E temos aquí a todos os veciños que van disfrutar este fin de semana de reencontros con familiares. E, amigos, tamén temos aquí remuda xeracional, porque aquí temos as pequenas que tamén van estar traballando arreo o fin de semana para que atoparse con toda a familia. Aquí en Vilanfesta, compañeiros, despedimos conexión, Rocío. Que bo ambiente hai aí, grazas, querido Óscar. Bueno, que é unha das estampas típicas dos veráns galegos, non? Eses reencontros en tantas aldeas, Bernardo. Época de lembranza, de nostalgia e volver onde un sempre foi feliz, onde a única preocupación era recoller os ovos das galiñas coa boa ou ir buscar o leite. Crecemos, marchamos e quen non teña a posibilidade de volver á aldea durante o ano, pois aproveita efectivamente as vacacións de verán. Visitas que sumadas aos turistas amplían e moito a poboación e non son as zonas turísticas, porque sabemos que Sanxenxo, nas Rías Baixas, pasa de 17.000 a 31.000 residentes, e na Mariña de Lugo, en Foz, por exemplo, suman case 3.000 veciños, os seus 10.000 de todo o ano, ou en Barreiros aumentan nun 140% os seus 3.000 habituais de todo o inverno. Pero tamén nos municipios máis pequenos, por exemplo, Mondariz Balneario pasa dos 700 a superar os 1.100, e non son poucos os que aproveitan para celebrar a festa dos que tiveron que marchar e volver
volven agora, porque hai festa do inmigrante en Ponte Caldelas, con degustacións de balde e queimada gratuita, ese sabor tan noso. Tamén en San Xoán de Río, en Ourense, en Castro de Rei ou en Pol, onde levan 40 edicións e pregón sempre a cargo dun emigrante. E en Val do Dubra, onde as batalliñas de 11 meses, sen verse, saben mellor con sardiñas e pan de millo. Ou en Esgos, ligadas festas de San Vítores, con guerra do arroz con leite, como facían cando eran máis novos. E por excelencia non pode faltar a cita, a festa mexicana de avión, un tributo aos que regresan cada ano coas súas familias dende outro lado do charco, con mariachis, tacos e moitos recordos. Se en avión son 1.800 todo o ano, na festa suman 4.000 máis, porque volver á aldea sempre é un planazo de verán. É un planazo e logo é moi emocionante, Xosé Antón, ver eses encontros como espectador, ¿no? Dende fora, é dicir, ver a xente que igual hai 20, 30 anos que non se ven, pero que se tratan como co mesmo cariño, non? Non, e aparte que eu penso que incluso eso fortalece, non, as familias e todo eso. De todos os xeitos, eu sempre teño un recordo, non, do que as aldeas, non? Ver como cando remata xa o verán, non? Aqueles coches que iban para Barcelona e para Madrid iban cargados de xamóns, patacas e levaban suministro para todo o tempo. Entonces, a aldea tamén era un reforzo na comida de... A xente levaba de todo na aldea e logo tamén era moi importante, Manel, como chegabas á aldea. É dicir, non? Que se miraba moito, este ven cun coche moi bon, a este folle ben porque xa tal, non? Ese resouveos de verán na aldea, que diso había tamén. Sí, a verdade que sí, eu me acordo, ibas a Centroña, que era onde naceu meu pai e mañana, ibas e tal, estabas esperando ese amor de verano que vías de ano en ano, que vías daba outra. Que traía un coche novo, viña aquí, vosotros non sabedes, porque se non sabedes, cando viña aquela persona que emigraba no País Vasco, traía un 5.500, vosotros non sabedes o que é un 5.500, aqueles coches grandes, o do Gedar, e depois pasaban os anos, e ora vas a estas festas que ora fan o 15 de agosto, tal, e ves aquel amor de verano e dices ti, joder, como cambiou, Dios mío, porque pasaron os anos, de verdade, moito dan de ti os corpos, eso analiza. Esto tempo é devastador, as cousas, hai que asumilo. Pero é moi entrañable, non, Patricia, estas poboacións, claro, aí veíamos esa estampa fermosa de tan pouca xente, que claro, de súpeto chega o verán e iso é unha festa, non? É un espellismo. Ya, xa. É un espellismo estival, porque, claro, chegou o verán sí, pero volve o mes de setembro e as aldeas e o noso rural volve a quedar con un veciño dous que hai en moitos núcleos de población, non? Entón, pero bueno, imos a ver o vaso bueno, imos a ver o vaso medio cheo. Estamos aí de reencontros bonitos, amores de verán, como dicía Manel. Tamén hai que dicir que é imprescindible o turismo en Galicia, pero tamén hai que pedir aos concellos e ás administracións que adecúen as zonas para ese incremento de poboación en verán, porque, en fin, eu que son dunha zona turística de Nigrán, Praia América... Costoucha aparcaronte, estás os enfadados. No, pero vamos, non hai un só aparcamento. Pero eso é realidade. Na miña zona se duplica, en verán se duplica a poboación. É imprescindible digamos, o turismo, é imprescindible, eso que quede claro, é imprescindible para os pequenos comercios tamén, é imprescindible, pero tamén o que ten que ser conscientes os concellos é do que ocurre en verán, e terán que por máis aparcamentos, por máis servicios, centros de saúde, máis, ou habilitar outros lugares para elo, o sea, teñen que ser conscientes tamén de los nosos Totalmente. Bueno, de momento, que disfruten aí en Vilanfestas, e por certo, falando de festas que temos, esta fin de semana celebra